Samsung Mi A7, un terminal que ven equipado con Windows 7, que con antes de nada, verdade, si non fan unha boa review, pero é o primeiro terminal que teño nos meus maus con o sistema operativo. É bastante delgado, e ten unha cámara de 5 megapíxeles, a pantalla de 4 pulgadas, Super AMOLED. Temos aquí as aplicacións, o teléfono. Aquí os nosos contactos, en caso das novidades. A mensaxería, o correo electrónico de Hotmail, aquí temos o vídeo do tempo, novas, as opcións de compartir as fotos, o Office, o navegador web, e así é como se ve unha llanta na eira no Samsung Mi A7. Ben, os vídeos embebidos de YouTube non se ven, basicamente. Calendario. Vamos a ver as fotos. La verdad que vai moi fluido, é un terminal bastante cómodo. E podes dicir, gustame bastante. E aquí o propio Market. 가방이 하나 꽂혀 있고요. 이쪽에 Ahí para Jack. Listo, todo.